Son Carlos Fernández Castro, candidato á Alcaldía de Ames polo Partido dos Socialistas de Galicia PSOE. Son actual alcalde dende hai dúas legislaturas. Heredamos do Partido Popular e da dereita un urbanismo absolutamente impresentable e previsto únicamente para o aforro das empresas inmobiliarias e non pensando na calidade de vida das persoas. O Partido Popular, a dereita deste concello, plegouse a miúdo aos intereses das promotoras inmobiliarias, trocando o que tiña que ser unha rúa por un calexón impresentable. Pouco a pouco, a nefasta realidade urbanística herdada do PP e da dereita despois de 32 anos de goberno vai cambiando, vai mudando e estes son os resultados. Aos socialistas correspóndenos, como en tantas outras ocasións, humanizar a cidade, humanizar a vila, e todo está cambiando. En 8 anos de goberno socialista en Ames, fomos quen de iniciar un ambicioso plan de peatonalización e de reurbanización das rúas, convertindo os espazos en espazos para as persoas e non no resto sobrante da edificación das constructoras. En menos de 8 anos, triplicamos a superficie de espazos libres e de espazos de uso e disfrute da poboación, especialmente da poboación infantil moi numerosa no noso concello. Pero, aínda que traballemos fundamentalmente para os máis novos, tampouco podemos esquecernos das persoas maiores, xenerando espazos de convivencia, espazos de xuntanza, espazos de diversión. E a resposta aos nosos esforzos e ao noso traballo vese recompensada da mellor forma posible. A cidadanía disfruta das novas áreas e dos novos espazos, enchendo estes e enchéndoos de vida e de calidade de vida. E todo isto, todo este cambio urbanístico, facémolo con máis escrupuloso respecto polo noso patrimonio dos nosos antepasados e facémolo tamén dende o punto de vista da sostenibilidade e da sustentabilidade. E ademais de respectar o patrimonio dos nosos antepasados, tamén facemos rehabilitacións do mesmo cando estas son necesarias, pero mantendo o espírito da obra realizada no seu tempo e no seu modo.